día saiu unha nota de prensa onde se manifestou un ano máis o tema de que se consigue datos do paro iguais que fai 10 anos ou 15 anos. Por favor, dime o número ou a poboación activa actual que temos ahora mismo neste Concello. Eu non vou contestar a ninguna pregunta nese respecto o grupo de Gañamos. Está contenta de que, ademais, non temos competencias, seguimos vos olvidedes, non temos competencias en materia de emprego. Seguisen o que vos estabais colaborando a un emprego precario. En este caso, era a facer alusión ao PIGE. Xente que está contratando por unha empresa de automoción contratos de horas, de días, chamados no mismo momento. E aparte isto o problema non é que insertemos a xente no mundo laboral, é que este caso se estende durante moito tempo. Non é unha cousa puntual, que cambiou isto podía estar de acordo, é a opción de entrar no mundo laboral. Pois isto se establece na tua vida como traballador de maneira indefinida. Non vai ser a mí que o Concello non está sendo colaborador con ese tipo de contratos, sí. Igual que pasa iso, eu se voy a preguntar, cal é a media de contratos que está facendo nesa reducción de emprego que está facendo? En que mes se fai esa estadística do ano? Ti manejas os datos porque ti traballas iso. Pero eu podo decir que coñezo algo tamén do mundo laboral. E se realmente a situación que están dando, e os abusos que están dando as empresas, e a administración pública se cómplice de todo isto. Me parece ben que denuncies unha situación que ti dices que non habías un empresario que realmente está facendo unha práctica abusiva. Pero a propia lei está permitindo que os empresarios fagan abusos dos traballadores, conciliar a vida laboral a vida familiar. Con unha flexibilidade horaria, iso non hai ninguén que se poda facer vida. Me parece ben que me vengas con eses halagos a todos os datos donde se pegou en vos. Pero o emprego que se está generando é un emprego precario. Un emprego que realmente non estabiliza a vida laboral de ningún traballador. Unha situación económicas que moitos de nós non podemos imaginar o que se pode estar gañando ahora mismo un traballador. Jornadas de traballo de 4 horas. De 4 horas.